Neste momento no mundo hai un soldado por cada 43 persoas e un médico por cada 1000. Máis de 300.000 nenos serven en exércitos ou grupos armados. Son, sen dúbida, cifras para a reflexión. E iso precisamente o que encontramos en Cultura de Paz, o último e recentemente estreado documental do Seminario Galego de Educación para a Paz. Os dereitos humanos, o diálogo intercultural ou a resolución pacífica dos conflitos son algúns dos temas que abarca este Cultura de Paz. Hoxe está connosco o ideador e tamén co-guionista deste documental, Manolo de Dios. Moi bons días. Hola, bons días. Pois o primeiro gustaríanos saber polo título deste documental, Cultura de Paz. Cal é a orixe deste termo? Bueno, o concepto cultura de paz ten un orixe antiga, fundamentalmente despois da Segunda Guerra Mundial, pero digamos que o promotor principal do concepto é Federico Mayor Zaragoza, cando era director xeral da UNESCO, que promoveu precisamente unha declaración que aprobou a Asamblea Xeral de Nacións Unidas e un programa de acción que dou lugar ao Manifesto 2000 dos Premios Nobel da Paz e mesmo a declaración da década 2001-2010 como a década da non violencia para todos os nenos e nenas do mundo. O concepto cultura de paz non é só educación para a paz, dereitos humanos e democracia, sino tamén evitar a exclusión e a pobreza, promover o diálogo intercultural, aprender a resolver pacíficamente os conflictos. É dicir, eses 4 grandes bloques temáticos son os que conforman o concepto que xa está asumido académicamente mesmo de cultura de paz. O documental arranca, comeza no Congreso dos Deputados coa aprobación en novembro do 2005 da Lei de Fomento de Educación e Cultura para a Paz. Aparece unha enquisa a varios cidadáns anónimos que descoñecen absolutamente esta lei. A que debido? Bueno, nós quixemos dar unha segunda oportunidade aos medios de comunicación, non? Porque cando se aprobou a lei en novembro de 2005 e se publicou no BOE en decembro dese mismo ano, pasou completamente desapercibida, non? Por eso, a pesar dos esforzos que fixemos a organizacións como a nosa por divulgar os contidos da lei, a maioría da poboación descoñece, pero incluso a maioría do profesorado nos ámbitos académicos tampouco se coñece a lei. E é unha lei moi importante, entre outras cousas porque é unha lei inédita a nivel internacional, porque é a primeira vez que un parlamento legisla sobre como fomentar e promover a educación e a cultura da paz. Isto é algo realmente relevante, non? Que viñemos demandando desde o Movimento de Educación para a Paz desde facía anos. Agora mesmo incluso estamos promovendo a aprobación dunha lei similar en Galicia, unha lei propia de fomento da educación e a cultura da paz, porque nos parece que é moi importante non falar da paz, que é unha palabra moi bonita, que efectivamente o é, sino que hai que concretala en accións que teñan que chegar pois non só aos centros educativos, sino ao conxunto da sociedade. Por eso, pois, porque en aquel momento os medios non deron tratamento a esta boa noticia, a esta gran noticia, e non hai tantas boas, é polo que quixemos darlle unha segunda oportunidade e intervén, por exemplo, Begoña Fontenla desta casa, pero tamén Iñaki Gabilondo, Pedro Piqueras, etc., que de alguna maneira retoman aquela noticia do 2005 e a presentan abrindo os seus respectivos telexornais con unha noticia boa, positiva, esperanzada, non, para o conxunto da sociedade, que é a existencia dun marco xurídico que dá cobertura a un montón de accións educativas e de outro tipo para fomentar a educación e a cultura da paz. A base deste documental do que acaba de falar vostede dos medios de comunicación, que máis teñen que facer os medios de comunicación para apoiar esta... Bueno, eu creo que son os medios de comunicación están chamados a desenvolver un papel determinante na promoción dos valores da cultura da paz, dos valores cívicos e democráticos, dos valores que consagra a Declaración Universal dos Dereitos Humanos e, sobre todo, apoiar as iniciativas que desde moi distintos ámbitos da sociedade xurden a favor da cultura da paz e, sobre todo, tamén tratar de contrarrestar esa cultura da violencia que está permanentemente, non? Está ben falar dos conflictos, presentar unha realidade fundamentalmente conflictiva, pero tamén estaría ben dedicar tempos e espacios pois a explicar como se resolven os conflictos, que maneiras hai de resolvelos non pola forza, senón recurrindo á palabra,
o diálogo, que son as maneiras de afrontar os conflictos de ámbito interpersoal e de ámbito internacional, porque ao fin e ao cabo os conflictos en calquera destos ámbitos teñen mecanismos de funcionamento moi parecidos. Entón, se aprendemos a resolver os conflictos pacíficamente no ámbito persoal con un mesmo e cos demais, estaremos contribuindo a que no ámbito internacional, no macro, pois tamén prevalezcan os valores do diálogo, do acordo, da negociación frente aos valores da forza, da violencia, da imposición, da dominación, que lamentablemente son os que predominan. Máis de 700 organizacións traballan agora mesmo no mundo para conseguir unha cultura de paz. Cales son os principais obstáculos, os principais atrancos cos que se atopan? O dice David Adams no propio documental, non, que é o coordinador de Nacións Unidas do Informe Mundial sobre a Cultura da Paz. É curioso porque el constata e constatamos que a cultura da paz, a pesar de todo, está avanzando no mundo. En cambio, a percepción social non é esa, non? É o mesmo que ocorre co tema da violencia, non? A percepción que temos na sociedade é que vivimos nunha sociedade cada vez máis violenta, ou que os nenos, os rapaces, son máis violentos que antes. Non é tanto que haya máis violencia como que accedemos á información sobre a violencia de outra maneira que non accedíamos antes, non? Pero é certo que hai obstáculos moi poderosos, non? Sobre todo porque as prioridades a nivel mundial están condicionadas por unha auténtica economía de guerra, por exemplo, non? Porque as prioridades no armamentismo están por diante e en cambio aparecen en un lugar secundario os grandes obxectivos do milenio, non? Reducir a pobreza e a fame, por exemplo, que é a verdade máis incómoda. A verdade máis incómoda non é tanto probablemente o cambio climático, que o é, pero a verdade realmente máis inconveniente é precisamente a situación da xente, a situación da humanidade, de dous tercios da humanidade que viven con menos de €1 diario, non? E que están condenadas á miseria e á pobreza, non? O feito de que 35.000 nenos morran de fame e malnutrición cada día, eso sí que é a verdade máis incómoda, non? Bueno, pois os obstáculos son obstáculos de recursos económicos para accións que teñen que ver ca axuda humanitaria, ca cooperación ao desenvolvemento, co desenvolvemento de programas de resolución pacífica de conflictos, recursos, bueno, pois para ter personal máis formado, para que as entidades non gubernamentais podan desenvolver as súas funcións, para que realmente os compromisos que decimos que temos co terceiro mundo realmente se convirtan en realidades e non deixen de ser meras declaracións de principios ano tras ano, non? Como dice Federico Mayor Zaragoza, é tempo de acción. O que sobran son grandes declaracións, o que sobran son grandes proxectos de Nacións Unidas escritos nun papel, e o que fai falta é máis vontade política para cumplir cos obxectivos de axuda ao desenvolvemento e de solución dos grandes problemas non resoltos da contemporaneidade, non? Que son a fame, a pobreza, a miseria, a morte por enfermedades, etc. Vou ver se interpretei ben as súas palabras, agora indo un caso concreto como é a violencia nas escolas e todas as grabacións, cos móviles e todo isto que está a pasar últimamente. Non sei se interpreto ben se di que isto xa pasaba antes, agora a diferencia é que, por exemplo, hai teléfonos móviles para gravalo. Claro, eu a veces comento, non, que eu son daqui de Santiago, nacín na Rúa da Troia, e cando os rapaces da Troia nos peleábamos a pedradas cos rapaces da Estila, que era unha calle un pouco máis adiante, eso non ocupaba nin o máis mínimo espacio nos medios de comunicación, pero era un comportamento violento e era un comportamento bastante habitual, non era algo puntual, moitas veces se producía eso, non digamos íbamos a outras partes, non? Eso non ocupaba espacio. Ahora simplemente unha pelexa diante dun instituto ocupa a primeira página dun periódico e efectivamente se grava, non? Polo tanto, eu creo que aquí sí que había que actuar con moito cuidado de, sobre todo, non multiplicar a importancia de determinados acontecimentos puntuais e, por outro lado, pues, tratar de non premiar os comportamentos delictivos ou non premiar os comportamentos dos agresores, non? Con minutos de gloria, con diñeiro, para que, de alguna maneira, inciten a nova grabación de novas... Entón, cal teria que ser, dende o seu punto de vista, o papel, neste caso, dos medios de comunicación? Eu creo que hai que informar dos conflictos e hai que informar de como se deben resolver os conflictos, os mecanismos que hai dentro dos centros escolares e tamén na sociedade para resolver os conflictos non de maneira violenta e, sobre todo, garantizar
que son menores, a súa privacidade, o seu honor, a súa honra, as garantías en definitiva, e dar conta de que as víctimas teñen que ser protegidas, as víctimas teñen que ser reeducadas, pero tamén os agresores dentro do ámbito escolar teñen que ser reeducados e ao mesmo tempo sancionados proporcionalmente aos seus comportamentos. E iso probablemente sería moito máis útil, non saber que os comportamentos delictivos ou predelictivos non teñen impunidade e non son recompensados con minutos de gloria, como decía, ou económicamente, como ten acontecido, non? E, sobre todo, protexer moito os dereitos das víctimas, a súa privacidade, o seu honor, a súa honra, e que non se convirtan en protagonistas de programas máis ou menos amarelos, non? E que todos podemos facer un pouco para conseguir esta cultura de paz. Moitas grazas, Manuel de Dios, por vir hoxe ata aquí o Gallá, que o século XXI sexa un século un pouquiño máis pacífico. Moitas gracias a vos.